Tamén xa se nombrou aquí cunha dilatada traxectoria profesional así reflexada na acta a que se deu lectura anteriormente. E aínda que mencionar todos os seus logros, todos os teus logros profesionais é abondoso, quixera aproveitar a ocasión para destacar que foi precisamente a súa iniciativa en Oncomed onde o seu liderado, tamén resaltado aquí, converteuse en decisivo na investigación contra o cancro en Galicia e como referente nacional e internacional. E falo de Oncomed como un equipo integrado por medio cento de profesionales que apostaron pola investigación oncolóxica desde e para o paciente. Ademais, Rafael López presidiu a Sociedade Galega do Cancro, contribuindo tamén á Estratexia Galega contra o Cancro, sendo actualmente presidente da Asociación Española de Investigación sobre o Cancro.